Ola, rapazas e rapaces. Ben, xa estamos aquí na seguinte composición de texto histórico, é a cuarta composición, polo tanto xa avanzamos de bloque, imos cara ao bloque 6, o bloque relacionado co establecemento e a consolidación do Estado liberal. No caso da composición número 4 é unha composición que o que trata é de afondar nos principios liberais, en concreto analizar tamén as familias que hai dentro do liberalismo e analizar tamén a construcción do Estado liberal. Unha vez partimos desta idea, temos que ter en conta o contexto no que nos atopamos. Neste caso vou profundizar un pouquiño máis no contexto. Non quere dicir que teñamos que profundizarnos no contexto a hora de elaborar a composición, pero sí que é certo que hai algunhas etapas, algúns elementos que temos que ter claros. No caso do contexto internacional, poderíamos falar dun período que marca o fin do período da Restauración, debido a unha serie de ondas revolucionarias que se inician nos anos 20, 30, 40 e acaban co sistema da Restauración, permitindo a consolidación do Estado liberal en diferentes países de Europa. España non é máis que un exemplo deste proceso histórico. No caso interno, dicir nun contexto interno, falaríamos da finalización do reinado de Fernando VII como aproba esa pragmática sanción, e a partir de aí se produce unha ruptura dentro dos absolutistas. Unha parte destes, os ultrarrealistas, apoian a Carlos, converteránse nos carlistas, iniciando así unha guerra civil en España, as guerras carlistas. E por outro lado temos aquel sector que apoia a súa filla, a Isabela II, e a súa muller rexente, María Cristina. Neste caso, tanto Isabela como a súa nai tiveronse que apoiar no sector máis moderado dos absolutistas e tamén nos liberais. En este contexto no que se inicia a consolidación e establecemento do Estado liberal en España. Ao longo do reinado de Isabela II podemos distinguir diferentes etapas. Unha primeira etapa de rexencias, primeiro dende 1833 ata 1840 a rexencia de María Cristina, onde hai un duro enfrentamento entre o sector moderado e o sector progresista. Despois temos a rexencia de Espartero entre 1840 e 1843, preeminentemente progresista, e a partir de 1844 se inicia o reinado personal de Isabela II. Unha primeira etapa, a década moderada, dende 1844 ata 1854, lle sigue o bienio progresista entre 1854 e 1856 e, por último, dende o 56 ata 1868, cando ten lugar a Revolución Gloriosa, temos a terceira e última etapa do reinado personal de Isabela II coa etapa moderada unionista. Non temos que coñecer realmente nin profundizar nos acontecementos históricos de cada unha destas etapas, que son moitos, senón simplemente temos que ter en conta a cronoloxía destas etapas e que corrente liberal primou en cada unha destas etapas para despois poder empregalo na nosa composición. Unha vez temos claro isto, comezaremos o noso comentario, a nosa composición, onde atoparemos tres documentos. Estes documentos farán referencia ás diferentes correntes ideolóxicas que están dentro do liberalismo. Sería o centro da nosa composición e do noso comentario. Temos que partir das características xerais da ideoloxía liberal. Se lembrades, é unha ideoloxía asociada á clase burguesa, é unha ideoloxía de clase propia e asociada aos intereses da burguesía, que defende unha serie de principios. Entre estes principios que xa estaban presentes na Revolución Francesa e estiveron presentes nas Cortes de Cádiz están, por exemplo, a soberanía nacional. Como expresión desta soberanía nacional estaría tamén o funcionamento das Cortes, que funcionarían a través unhas Cortes selectivas escollidas a través dun sufraxio universal masculino. Despois unha división de poderes e un recoñecemento de liberdades e tamén de dereitos e de igualdade ante a lei. O liberalismo, a medida que foi avanzando o século XIX, foi extindíndose, experimentando modificacións. É por iso que podemos distinguir dous grandes correntes dentro do liberalismo. Por un lado estaría o liberalismo doutrinario e por outro lado teríamos o liberalismo radical, que despois recibirá o nome de liberalismo demócrata. Polo que respecta ao liberalismo doutrinario, será a corrente ideolóxica principal en Europa ao longo
do século XIX, sobre todo dende mediados do século XIX. E tamén será fundamental e prioritaria dentro do reinado de Isabel II. Que defende e que características ten o liberalismo doutrinario? Ben, o liberalismo doutrinario nace como a reacción ante os excesos, o que eles consideraban os excesos da Revolución Francesa e os excesos do liberalismo. É por iso que un dos grandes obxectivos do liberalismo doutrinario é acadar orde na sociedade. Orde para un bo funcionamento da economía e para atender aos intereses da burguesía, das élites burguesas. En primeiro lugar, entende que a soberanía ten que estar compartida entre o rei, a coroa e as cortes. Por outro lado, desaparece ese principio da división de poderes en canto a coroa ten tanto capacidade legislativa como capacidade executiva. Neste sentido, tamén desaparece esa concepción do sufraxo universal, da participación da poboación no funcionamento político, e se limita a través dun sufraxo censatario ou coñecido tamén como o sufraxo da intelixencia, é dicir, soamente aqueles que están preparados, dito de outro xeito, soamente aqueles que teñen unha determinada renda económica poden participar e ter dereitos políticos. Isto continúa e, dende un punto de vista dos dereitos e das liberdades, limítanse enormemente co fin de garantir unha orde social e unha orde económica. E, ademais, se imos xa ao ámbito da religión, eles entenden que o Estado ten que ser confesional. O liberalismo doutrinario, como dicimos, foi maioritario en España ao longo do século XIX. O que pasa é que experimenta unha escisión dentro da súa corrente. En España esta escisión recibe un doble nome, é dicir, aparecen dous grupos. Por un lado estarán os moderados e por outro lado estarán os progresistas. Polo que respecta aos moderados, asumen como propios todos os principios que acabamos de mencionar do liberalismo doutrinario, é dicir, soberanía compartida, unha preeminencia, así que é certo, da coroa, limitación de dereitos e de liberdades, un Estado o confesional, polo tanto un sufraxio censatario moi restringido. Este liberalismo doutrinario dos moderados será o maioritario ao longo do reinado de Isabel II. De feito, ela sempre amosouse proclive e tamén apoiou moitísimo aos moderados liderados polo general Narváez. Como a expresión dos principios do moderantismo temos a Constitución de 1845, que de feito podría ser perfectamente un dos documentos que temos que comentar na nosa composición. En segundo lugar, temos outra corrente, outra agrupación dentro do liberalismo doutrinario que recibiron o nome dos liberais progresistas. Os liberais progresistas entenden en parte os principios do liberalismo doutrinario, o que pasa é que os matizan. Por exemplo, defenden unha soberanía compartida, pero debería de existir unha preeminencia das cortes sobre a coroa. De tal xeito que a coroa, a raíña, neste caso, Isabel II, debería de ter unhas atribucións políticas máis limitadas. A principal diferencia respecto dos moderados é sobre todo no ámbito das liberdades e no ámbito dos dereitos. Recoñecen un amplio número de liberdades e de dereitos moi similares aos recoñecidos, por exemplo, na Constitución de 1812, da de Cádiz, e así mesmo establecen que, a pesar de existir unha confesionalidade do Estado, debería de existir unha tolerancia religiosa cara a outras religións. Os progresistas estiveron liderados fundamentalmente por Espartero e presentes na súa rexencia e tamén ao longo do bienio progresista. Como máxima expresión dos seus principios temos, por exemplo, a Constitución de 1837 ou tamén a Constitución non nata de 1856. Todas estas agrupacións, os moderados e os progresistas, realmente non conformaron verdadeiros partidos políticos cun amplo apoio social, carecían de apoio social, estaban moi centrados nos líderes políticos que eran fundamentalmente militares, como por exemplo no caso dos progresistas temos a Espartero, no caso dos moderados temos a Narváez, e ademais surdirá unha agrupación política coñecida como os unionistas, nacida dos máis progresistas dos moderados e dos máis moderados dos progresistas, liderados por O'Donnell. Unha vez temos analizada xa a corrente doutrinaria, pasaríamos á segunda corrente, a corrente radical.
que parte dunha escisión dos progresistas e tamén dos exaltados que mencionábamos cando falábamos do trienio liberal. E neste caso aparece esta corrente demócrata. Os demócratas recollían os principios do liberalismo da Revolución Francesa ou tamén das Cortes de Cádiz e profundizaban neses principios liberais. Por exemplo, no caso da soberanía nacional, a concebían como unha soberanía nacional, pero no sentido de unha soberanía popular. Profundizaban tamén na división de poderes de tal xeito que a coroa quedaba circunscrita única e exclusivamente ao poder executivo, mentres que o poder legislativo quedaba en mans das cortes representativas. Unhas cortes representativas, ademais, que serían escollidas a partir dun sufraxio universal masculino. En canto aos dereitos e as liberdades estarían recoñecidas nun sentido amplio e, ademais, serían inherentes á persoa. Noutro ámbito, sobre todo no caso da religión, recoñecen que debería de existir unha clara diferenciación entre o Estado e a Igrexa. É por iso que recoñecen unha aconfesionalidade do Estado e, polo tanto, tamén unha liberdade religiosa. No caso de España, o liberalismo demócrata non chegará ata a Revolución Gloriosa de 1868 e quedará presente nos textos constitucionais de 1869 e tamén no proxecto de Constitución republicana e federal de 1873. Unha vez chegamos xa ao final da noso comentario, comezamos a nosa conclusión, ademais dunha breve síntese, profundizaremos sobre todo nestas diferencias entre as correntes liberais, a doutrinaria e a demócrata, e no caso de que non exista un documento onde se fale expresamente do liberalismo demócrata, o que podemos facer é falar do liberalismo demócrata na nosa conclusión, analizando os principios que marcan a diferencia, sobre todo respecto do liberalismo doutrinario, e falando dos exemplos constitucionais desta corrente ideolóxica que chegarán a partir da Revolución Gloriosa, que marca o fin do reinado de Isabel II en 1868.